Tras as intervencións, momento das votacións. Ao final, Ofelia Rei saíu investida nova alcaldesa de Silleda, co seu voto e o dos outros 6 edís que promoveron a moción. O nacionalista Matías Rodríguez votou en contra, ao igual que Gerardo Lázara, que volveu respetar a disciplina de voto cos 3 compañeiros socialistas. A nova alcaldesa prometeu o seu cargo e recolleu o bastón de mando. Era 1:15 da tarde. A partir de aí, tempo de espera. Paula Fernández, Manuel Cuíña e Dolores García abandonaron o salón, pero a nova alcaldesa, os 6 edís non adscritos e o socialista Gerardo Lázara quedaron e non marcharon ata pasadas as 2:30 da tarde. Abaixo, veciños críticos agardaban a súa saída, que se produciu coa axuda da Garda Civil e pola porta traseira da Casa da Cultura. Foi a propia Ofelia Rei a que solicitou a intervención da Garda Civil. A xa ex-rexedora Paula Fernández criticou o remate o intento de Rei de impoñer horas antes do pleno un novo plan de seguridade para evitar a entrada de veciños e intentar conseguir unha sesión a porta pechada.